Ciga Ensino comeza o curso con mobilizacións. O sindicato ten convocadas 2 xornadas de protesta contra os recortes da Xunta na educación pública. A primeira, unha manifestación en Santiago o sábado 13 de setembro. A segunda, unha xornada de folga o día 25. Non só se convoca o profesorado, senón que se convoca o conxunto da comunidade educativa. É importante que as familias loitemos en conxunto, incluso o alumnado, porque ao final todas estas cuestións que nós estamos solicitando, sí que unha parte son dereitos laborais, pero a inmensa maioría son cuestións que o que farían serían mellorar un servizo público. Nós, como sempre, instamos á Consellería a que rectifique, e se non é así, pois no mes de outubro, pois lóxicamente isto terá que continuar. As 2 mobilizacións están enmarcadas na campaña dos 3 Rs do sindicato: rectificar, recuperar, recoñecer. Que a Consellería ten que rectificar a súa folla de ruta, temos que recuperar todos os dereitos que se nos foron arrebatados e, dende logo, ten que recoñecer o papel do profesorado. Todos os días, nas súas intervencións públicas, nas instruccións que se envían, en todo están desconfiando do papel do profesorado. A Ciga denuncia que a día de hoxe nos colexios públicos de toda Galicia hai ao redor de 800 prazas sen cubrir, unha situación que aseguran encaixa na folla de ruta que aplica a Xunta dende hai 15 anos. Aí están as loitas de San Clemente de Caldas, que aínda estes días andaban de novo con que facendo protestas aos pais e as nais porque lles reduciran profesorado en infantil, os centros da Xunqueira que tamén estaban protestando porque non lles mandaban profesorado de infantil. Encontrámonos con que aumentaron moitísimo as prazas que están mandando de profesorado interino en medias xornadas. O sindicato destaca que os recortes da Xunta afectan sobre todo a atención á diversidade ou ao apoio do alumnado con necesidades especiais. Tamén alertan do empeoramento das condicións laborais do profesorado.